Opa, xentiña da boa. Imos para o mar hoxe. Peixe dese que nos representa, sabedes? Non do guapo, non? Unha solla. Ademais, a solla vai hoxe con algo especial, con algo moi... Bueno, pois tamén moi noso, como son os licores. Porque podemos presumir tamén de mar, pero tamén de licores sabemos un pouco, eh? Un pouco estamos... De feito, son das cousas que despois da sobremesa a xente cambiou, non? E pasou da copiña... Non o digo aquí, o digo por a península, adiante, xa non en Galicia. Terminaban de comer, non? Pomo un whisky, por favor, un coñac, un brandy, non sei, ahora... Quieto. Pomo un licor de herbas, pomo un licor café, pomo tal, algo galego. Eso están pedendo por aí, por Levante, eh? Por lo tanto, algo sabemos. Soia en salsa de licor atlántico. Cousa fina, das ricas. Bueno, para facer esa soia, o primeiro que vamos a facer vai a ser unha... Bueno, imos a patada, buscamos, non? Un acompañamiento, pode ser con un arroz, un cuscús, unha pasta, podemos facer miles de cousas. Pero sí que é certo que esta soia que vai ir nunha tixola frita e demais, pois... Que se nos ven a cabeza? Que non se nos guste? Que nos gustaría acompañar con esa soia? Aparte, pode ser unha ensalada, non? Ben, moi ben. Pero que unha pataquiña... Entón pensei, en vez da pataca panadeira de facelo ao forno, como hoxe non vamos prender o forno, dixen, bueno, vamos facer algo un pouquinho similar, vamos quitarlle o viño, vai quedar entre pataca, vai a ser a típica pataca con cebola. Despois, o que vimos a facer é quitarlle todo o aceite, collemos, picamos o allo, picamos aquí, que xa teño un pouquinho de perixel picado, mesturamos e mesturamos todo, no último intre. Eso van a ser 3 minutos de tixola, prácticamente sen aceite. E con isto, imos a empretar. Ben, despois a soia vai ir con esa salsa. Para facer a salsa, temos manteiga, temos un pouco de fariña, ceboliño, viño branco, bo, galego, un chisquiño e un pouquiño de caldo. Se non tedes caldo de peixe, un pouquiño de agua. Non vai a variar tanto, vale? Pero sí que é certo, vai a dar ese toque, eh? Lembrade, caldo sempre no conxelador. En dadiños, como que irades conxelados, sabedes? Nos dadiños me refiro nas cubiteras estas que se poñen. Son estas ideas que vamos soltando todos os días en esta chevó para facer e intentar lograr a mellor cociña cos mínimos ingredientes. Ben, licor atlántico, bueno, teño aquí a soia, xunto co rapante de solinguado. Cuidado, os fondos das nosas rías están plagados destes bichiños, eso sí que é un manto, eso sí que é unha cama. E pois un pouquinho de limón, porque sabedes que o peixe, o limón é moi identificativo, e demais, ademais, que nos conten aquí a ver como vai ese licor atlántico, pero leva algo de limón, e vai aí relado un pouquinho de cáscara de limón, opcional para vos. E para o licor, temos a gran Rafa Durán. A ver se o collemos xusto cando entrou na licorería. A ver se non o collemos cando saiu da licorería. A ver, vamos estar atentos. Rafa, amigo, onde andas? Ola, Xoanqui, amigo. Oído na destilaría, chef. Se o chef quere licor atlántico, eu levolle licor atlántico, cantábrico e mediterráneo. O que faga falta, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Por certo, cuidado co licor, que non vos pase como a Paco, que lle dixeron, Paco, de onde ven? Paco ven de Francisco. Pois estou aquí cunha experta en licores, ela é Roxana, de Licores Berrimes, e ademais vimos recomendados por Xoanqui, que vos quere ben. Que guai. Non sei por qué, pero aí hai unha amizade... Bueno, nós tamén o queremos un montón, a Xoanqui. E sobre todo porque me dixo que facedes un producto de calidade, que é o que nós vimos buscar. Veño buscar licor atlántico. Que iso? Pois é un licor que decidimos facer este ano, porque levamos tempo pensando nisto, pero ademais, como agora estamos no ano xacobeo, queríamos darlle importancia ao que máis nos representa en Galicia, que é o mar, o océano Atlántico. Entón, fixemos un licor con agua da mar da nosa ría, que representamos a bravura do Atlántico con un poquinho de un toque picante, ademais ten dulce e salado, e a frescura con un toque de limón. É un licor que leva auga de mar. Sí, así é. Entón o licor é salgado ou non? Sí, ten un toque salgado, porque leva auga de mar. Vale, bueno, teño curiosidade por probarlo, verdade? Contame por que é un produto tan bo e como o facedes.
Bueno, o producto o que nos nos caracteriza e polo que consideramos que somos diferentes é porque todo o que facemos é natural. Destilamos nós nun alambique de cobre de forma tradicional e utilizamos sempre produtos naturales. Solo aguardente e depois azúcar, auga de mar, frutas. Non utilizamos esencias nin aromas. Entón, eu penso que iso é o que nos dá algo diferente nos nosos produtos. Toda a base destes licores é o bagazo, non? Sí, a bagazo e viño. Que o bagazo, para que saiban os espectadores, o resto de cando se fai o viño, non? Sí. Sería a uva, as peles, o sí. Racimo inteiro, non? Sí, cando fas o viño, que machacas a uva e obtes o líquido que é o viño, pois o resto que queda é o bagazo. Vale, iso fermenta e de aí despois botadeslle todo o que dixeches para chegar a esta maravilla. Claro, o bagazo destilámolo, temos aguardente e despois facemos os licores, normalmente case prácticamente todos por maceración. Este sistema deste tipo de alambique, bueno, funciona como a todos, como olla a presión, ¿no? Para facernos unha idea. Sí, co vapor chega a unha determinada temperatura, o vapor sube pola tubería, baixa polo serpentín onde se condensa, entón temos aguardiente. Ajá. Vale. Bueno, Xonqui, que isto é moi difícil de comprender todo, o que veño buscar é o producto, que sei que o fan con moito cariño, e a ti, vale, che? Vale, perfectamente, claro. Xa, sabía eu que sí, nunca hai fallo, no está chevo, porque imos onde están os mellores produtos. Graciña, Roxana. A vos. E a ver que fai Xonqui. A ver que fai Xonqui, algo seguro estupendo. Gracias. Biquiño. Aquí o temos. O toque ese salgado, o toque de limón, que decía, de xenxibre, aquí está. Está todo aquí dentro concentradiño, con ese toque alcohólico que evidentemente non vai estar presente no noso padal unha vez que este cociñado, non? Entón, pareceme super interesante. De feito, xa fixemos aquí algunha vez, xa cociñamos con algún licor, con algún, un polo, non fai moito, con licor de ervas. Arrancamos por abaixo, pola pataquiña, pola cama, pelando unha pataca e frindo con un poquinho aceite. Xa o fixemos tamén algunha vez, así. Facemos moita pataca. O motivo de por que facemos tanta pataca en esta chevó. Hai que dicilo. Colgaremos, somos pataqueiros amados. A ver quen nos quita. A ver quen nos quita da pataca, os galegos. Entón, que facemos? En esta chevó intentamos facer de todos os xeitos a pataca. Crocante, frita sen ser crocante, frita normal. Agora rustrida, despois ao final co alliño. Isto fago moito na casa. Tamén o de botarlle de feito. É unha miña cociña na particular. Teño os meus biberóns, non? Como aquí. O aceite para frixir, o aceite para comer en cru, o biberón co vinagre tinto ou reserva, que solo ter. O vinagre branco, que é un pouco máis para... Bueno, eu uso moito de mazá. De mazá, bueno, de viño, se é ribeiro tamén, de viño galego, tamén uso moitísimo. Pero despois teño un cacharriño, que... Un cacharriño hermético, pequeniño, que a mistura de allo moi picado e máis pirixel. De feito, casi todas as semanas collo 6 ou 7 dentos de allo, collo un ramallo de pirixel, meto no vaso triturador do brazo batedor, o brazo batedor ven normalmente con un vaso. Pico un pouquiño para que non custe tanto na batedora, non? Pico un pouco e aí vai. E despois cubro, o meto dentro do cacharro hermético, e despois cubro con aceite de oliva, eso queda aí toda a semana. Eso me solucionan pratos que non teñen o mellor moito sabor, pois como unha pataca, non? Fríes a pataca normal, e despois colles 2 cullaradas dese aceite e botas por enriba. Salteas un poquinho esa pataca, listo, xa tes gloria. Xa tes gloria. Como tampouco somos de allo, que en Galicia non somos de pataca de allo tampouco. No. Como tampouco somos de allo, nin de cebola, vamos enseñar a pataca galega mesma. E o alliño galego de como traballalo aquí en Galicia. Jo, anda. Anda ya. Vale. Moi ben. Bueno, esta, ben. Esto, listo. Botamos aceite de oliva. Esta tixola vai para a pataca. Esta vai para o peixe. E esta
vai para facer a salsa, vale? Moi ben. Pero o peixe tamén ten que levar o fondo. Imos a frixilo. Imos a poñerlle fariño un pouco antes. Por que lle metemos sempre fariño aos peixes, que sempre... E por que non o facemos en fariña, que se pode facer tamén, Perde máis humidade. Todo ese peixe, un tanto por cento elevadísimo, é auga. Con eso que facemos é que ese sabor, esa auga, que é a potencia do sabor que queda no padal, vaise no vapor e aí vai quedar dentro. E son os dous motivos por que enfariñamos sempre ou casi sempre un peixe cando imos a frixir. Por suposto, antes salgamos. Por unha e por dúas. Tema 2. Aquí en Galiza, gracias que non se ve tanto. Pero por aí adiante, non sei cantas veces vin o lenguado quitarlle a pel, as ollas. Aí é onde está todo o sabor. Aí é onde ten o mínimo de grasa que ten estes peixes grancos. Non lle quitedes. Un conquiño. Como que irades, que de frixir, eu, a pataca, cando é panadeiro, cando quero facer así o pobre, fajo este corte, o fajo moitas veces, tamén o fajo para as tortillas, é o típico corte que fajo tamén para o caldo galego, é o típico corte que fago, aí atrás fixemos unhas patacas microondas, tamén o fago para as patacas microondas. Todo ten un porqué tamén nos cortes, vosotros buscade o que vos guste, non? A min gusta este corte para facer este tipo de patacas, a panadeira e demais, porque aquí temos na mesma pataca, temos dúas texturas. Moitas veces, todos estes bordes alcanzan un nivel crocante moi interesante, poñense douradiños, sabes, queimanse un pouquillo, queimarse sin coller o color negro, para comprendades. E aquí queda outra parte da pataca, que máis, que a parte melosa, a parte onde masticamos a pataca. Entón, por ese, este corte a mí parece moi interesante, ademais do caldo, o típico caldo, non, que facemos con ela ou a tortilla, parece moi interesante tamén para frixir. Unhas vanse desfacer un pouquiño, polo tanto vai a facer que se pexe a pataca unha con outra, tamén é moi rica esa cando está frixida así, medio frixida, medio cocida. Vou botando, que xa teño. Aí está. Fora. É unha culler de pan. Que estaba vindo co aceite. Estaba vindo co aceite, estaba xa pedindo tralla. 4, 5. Quieto aí. Pedindo tralla. Queredes botarlle unha cebola? Que non sou botar unha cebola? Sí. Un pemento? Vale, tamén. Un allo porro? Quedaría estupendo. Un allo, un dente de allo, tamén. Vale, por que estou me limitando un pouco? Aquí o protagonista quero que sexa a soia e a súa salsiña. Que me parece moi interesante esta salsiña, Polo tanto, eu non lle vou a poñer nada vermello, ni nada, me refiro, pemento vermello, ni nada, esta é a máis básica, é unha pataquiña con cebola, creo que non, eu non estou inventando nada, sabedes como sabe. O único que imos a darlle esa reviravolta co allo e perexil. É o único que vamos a poñerlle así un pouquiño extra. En anacos grandes e tal, xuliana, non? Mellor, non? Me decides así. Eu creo que así, ideal. Nin moito, nin pouco. Vale. Nin moito, nin pouco. Si queredes a cebola máis pasadilla, a min, desde logo, creo que o ideal é metela agora, non? Para un gusto. Todo o que facemos na cociña, podes decir, pois a min non me gusta así, gústame de outro xeito. Intentamos facer algo que guste a todo o mundo, é decir, que jana a maioría. E a maioría jana dicindo, non, a cebola ao mesmo tempo que a pataca e demais. O dixo porque a min, eu fago moito nos pratos, eu moitas veces poñome a cebola e cando boto a pataca xa casi non hai cebola do tempo que está aí rustrindo, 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 non? De feito,
masticarse no masticas cebola, do tempo que leva aí. Pero a mí me gusta así, moi, moi pasadilla, moi pasada. Pero tamén entendo de que, oye, que hai outros xeitos. Eu creo que agora é ideal. Agora sí que imos a masticar cebola. Se a facemos antes, non. Pero, en contrapunto, queda un sabor atorrado de esa cebola semicaramelizada que dalle ese... ese guasa. Cousa rica. Sal. Un chisquiño, non? Vai. Moi ben. Seguimos. Seguimos ca salsa, non? Imos a la. Esto para a pataca, imos deixalo aquí. Ven para aquí. Unha noz de manteiga. Prendemos o lume. Isto vai a ser moito. Bueno, pouco lle quitei, pero bueno. Estou mirando a proporción máis ou menos con respecto á fariña que imos a frixila agora, Que se vaya desfacendo. Ben, a soia xa temos salgadiña. E pasamos así por fariña, vedes? Si ten auga, unha quitedes, sabe moi ben. Bueno, temos aí a soia. Vamos deixala aí. Vamos darlle esta volta. Aquí as patacas. E que se vayan facendo así despaciño, despaciño, despaciño. Despois escoaremos o aceite e engadimos o allo de perixel. No último intre. Cuatro, cinco, seis. Vale. Unha cullerada de farinha. Mais ou menos. Despois, si pido un pouquinho máis, vamos con un pouquinho máis por o de agora. Imos aí, pouquinho a pouco, vale? Xa está rostrindo. 8, 7, 6, 5, 4. O teño 4, Que vaya facéndose aí. Eso é. Moito se facía esta salsa antes. Que como me alegro, porque está volvendo toda a cociña. Dos anos 70, dos anos 80, dos anos 90. Toda esa cociña está volvendo todo, hasta a moda. Porque a mí agora cos pantalos pintillos, os pantalos pintillos, cando 18 anos xa andaba con eles aí marcando, que veñen agora cos pantalos pintillos, os novos. E con isto igual, este tipo de salsas. Volvemos ao de antes, volvemos ao noso. Falaba con cámara antes aí. Me volan estos pantalos. Veñen agora os novos a decirnos como hai que vestirse. Todos meus respetos, Que estades todos moi guapos e guapas. Bueno, marronciño, vedes? Vai collendo tona. Inda non quero botar, inda quero que se faja un pouquiño máis. Eu non sei se vedes a burbulla, como está aí. Quero que se cociñar esa fariña. Esa fariña é moi importante que non quede en cru, Ben, seguimos. 4, 5, 6, 7. Sete, isto teño 6. Ben, vedes, xa comenzamos a ver o fondo, xa está collendo este espesor. Xa o temos totalmente desligado, aquí xa non hai un grumo, xa non hai nada, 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 nada. Agora, é cando vamos co viño. Medio vaso, máis ou menos. Despois do viño, vai o licor. Viño, licor e caldo para regular. Insisto, non fajades un caldo a propósito. Se o tedes, ben, e se non, non o fajades a propósito. Viño. Aí está. Un pouquinho máis. Témolo. Vale, vedes como vai formando, verdad? Tende cuidado aquí, e que agora estaba mirando de non pasar e non pingar o viño enriba desaceite, porque non despois...
pego o salto. Teño 8, 7, 6, 5, 4. Aquí. Qué rico. Teño ahí a Luis, ahí, que teño ganas de decir, ven aquí a meter un fuciño aquí. No vaya a poder, hasta que cabe, no vaya a poder. Mirad a salsiña, ¿vedes? Veña, que evapore un poquinho, vamos a deixar aí, vedes como está botando, pip, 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 vale, o deixamos aí, tranquilamente, sen prisas. A pataca, mirade, o que falaba antes, que estaba falando de ese toque crocante por fora, o interés da pataca e todo isto, vedes, me explico, aquí vedes como está xa crocante, aquí está frita a pataca, en cambio aquí está cocida, non está frita polo medio, vedes, e se desfai un pouquiño, parece moi interesante cortar así a pataca, este tipo de corte de pataca. Despois, o cocido da verdura, neste caso, o a fritura da verdura, neste caso da cebola, iso xa vai cousa vosa, vale? Se queredes darlle, oi, iso despois tamén, a parte do allo e perixel, cuidado, e metedes aí un pouco de pemento doce ou picante. Cortámolo o allo, para mesturar despois ao final, vale? E como me vai a quedar, non quero deixaros sin ter a salsa cocendo, quero deixar a salsa cocer 3 minutos aproximadamente, que ligue todos os sabores, e aí chisco un ollo. Mentras tanto, vale, así cortadiño. Oye, o truco, anotade, O truco que vos dixen antes, de coller 5 ou 6 dentes de allo, unha mada de perixel, e usar o vaso do brazo batedor, o brazo, normalmente, xa vos digo, sempre, este tipo de cousas, bueno, picado se queres a man, pero isto, ca cuchilla, colledes, e tedes aí un tarriño, vos vai a solucionar, saborazo, é que, sempre, a unha tortilla francesa, colledes, facedes así, donde vai, aquí, isto vai para aquí, facedes así, un poquinho de allo perixel, a típica tortilla francesa, e xa o tedes, isto, non hai máis. Vale, pois cando retiremos a pataca, imos escoala e imos usar isto. Vou deixar aquí. Bueno, a salsiña. Xa temos o licor evaporado, xa temos o viño evaporado. Aquí xa non hai, xa se nota no fuciño, quedou solamente o sabor. O que me queda é, con un pouquiño de caldo, xa vedes, medio vaso de caldo, deixar cocer aproximadamente 5 minutos. Ahora comeza a ferver, vai a evaporar a mitade, máis ou menos, unha cousa así, e xa botamos despois por enriba da xolla. E ale! Un pouquiño máis. Meto na tixola e chiscovos un ollo, mentre remato de facer, vale? Porque son vos aburrices. Quedaríame aquí dándolle voltas. E despois vos digo exactamente canto tempo deixei esta xolla na tixola. Pero xa vos lo dixo, 5 minutos por cada lado, non hai que os quite. Cando vexades que a xolla está torradinha xa por fora, torradinha por os dous lados, non? E solamente pasaron 3 minutos por cada lado, cuidado, baixa o lume porque precisa algo máis. Por qué? Pasa moitos no rodaballo, no estes peixes, en todos, na fritura. Pasa moito que cando chego precisa durante uns minutos conservar unha alta temperatura no interior, o carón da espiña, para que non abramos e salga crudo por aí. Ben, quitamos así o exceso de fariña. Aquí parece que non collou moi ben. Pois volvemos a collela. Así, así. Baixamos. 8, 7, 6, 5, tiño moi alto. E para dentro. 5, 6, 7. Vou tirar así o 7. Ao mellor baixo un pouquinho, Así é o ideal, vedes? É o ideal.
4 o 5 minutos por cada lado. Aquí me quedan otros 4 minutos aproximadamente, para reducir esto, pues otros 3 o 4 minutos. Para vosotros, un chisquiño de un ollo, para mí también, poco más. En 3 minutos, chisco 3 ollos. ¡Hasta ahora! Ben, vedes a pataquilla que teille todo o aceite. Aparte de botarlo aquí e de escoar, sempre coller e darlle unha voltiña a pataca. Non, botar aquí, que queda aí escoar. Non, sempre quedan aí charquiños que... Charquiño, ao final, forman unhos cantos e quitas aceite, eh? Así que vai completamente limpa de aceite. Agora, teño esa tixola. Estás facendo, antes de que empece, xa, o allo, no momento que comeza o fuciño de dir, ui, que rico que ven cheira, agora é o momento. E teño, doulle así unha voltiña, e pensade, eu río, xa sabedes, cando son feliz, río, non? Pensado ahora con 6 oviños. Teráis 6 oviños batidos e tal, e botar aquí. Ben. O prato que vou usar, este. Da tixola, directamente o prato. Así, toda esta base. Toda esa base, fora. Ben. Fora. Vamos a colocar, colocamos ali. Vine comigo. Vine comigo que imos empratar na esquiniña da mesa. Vou vos dar outra idea, eh? Opcional, como que irades. Así xa está ben. Collemos e poñemos así e xa está ben. Pero vou vos dar esta idea, mirade. Imos a coller este bichinho. E asentamos nesta cama que acabamos de facer. Aí está. E agora, abrimos, cortamos aquí, xusto polo centro. Os mariñeiros dirían, pola línea de crujía. E cortamos por aquí, así, veres? Aquí aproveitamos todo, eh? Aí, e aí. Despois, esta parte de espiña, tamén a cortamos. En realidade, o que estamos cortando todo é a pele, nada máis. Porque a carne vai quedar, mira, de feito aquí xa se parou. Vedes? E aquí cortamos tamén. E agora, ca culler, levantamos e imos levantando así, pouquinho a pouco. Imos levantando. Cando falo da xente de mesa, nos restaurantes, e lle dou esa importancia a buscar esas persoas, non, profesionais que saben facer as cousas, falo destes detalles de que vos vades atopar en restaurantes que vos fagan isto. Isto non o fai un que non... Unha vez que o temos aquí, así aberto, collemos a salsa, que xa temos aquí, o arrecendo desta salsa, vou non botar todo. Non vos lo quero contar o que está pasando aquí. Tengo más. Esta salsiña vai para dentro. Con este toque de xenxibre e de limón brutal. Brutal. Esperade, que isto ainda non remata aí, eh? Home, así, xa, a ver, a presentación así xa é tremenda, non? Pero se volvemos a pechar outra vez, despois, a sorpresa do comensal vai a ser dobre. Relamos un pouquiño de limón. Opcional tamén, eh? Solamente a parte amarela, non chejamos á parte branca, eh? Iso tamén é opcional. E agora, o que imos a facer é... Pasamos ao resumen. Vos explico un pouquiño os pasos principais que fixemos para conseguir chegar a esta pedazo de receita. E despois vemos outra vez e vos chisco un ollo, vale? Agora.
Para cociñar unha boa salsa con licor atlántico, precisamos fariña, manteiga, caldo de peixe, media cunca de viño, un cuarto de cunca de licor atlántico e unha cullerada de ceboliño. Ligamos todos estes ingredientes nun cazo e cocemos ata conseguir o espesor desexado e reservamos. Nunha tixola friximos as patacas coa cebola, escoamos o aceite e volvemos a incorporar na tixola co allo, perexil e un chisco de aceite. Salteamos 2 minutos. Friximos a xolla previamente salpementada e enfariñada. Empratamos coas patacas e a salsa e listo para comer. E agora engalanamos o prato, porque papá non xa está, non precisa nada máis. Bueno, amigos, amigas, de verdade, obedes, 4 ingredientes, non precisa... aparte do licor, que ese é obrigatorio ir a... porque sí que nos vai a servir, aparte de facer unha boa digestión para engalanar e darlle ese toque, esa garra atlántica aos nosos peixes, o único que non temos a cociño mellor é un peixiño. Que non atopa de soya, pois un rabacho, un rapante, un lenguao xa sería perfecto. Abanico, receitas de neveira, 4 gousiñas, e que estoupe o bo sabor no noso padal. Un biquiño ou unha aperta moi, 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 moi grande, e ata outro día. Chao.